Coa posta en marcha deste plan, a igualdade estará presente en todas as accións a desenvolver polo Concello dende os distintos departamentos municipais. A transversalidade é precisamente a característica máis destacada do programa. Basicamente o que pretendemos é que todas e cada unha das accións do Concello teñan esa perspectiva de xénero, é dicir, que haxa un plan de transversalidade, que todas e cada unha das accións que levemos a cabo teñan en conta este componente de xénero, non? Ademais das accións encamiñadas a eliminar a violencia e a desigualdade por razón de xénero e promover a igualdade de oportunidades entre homes e mulleres, este plan incidirá na formación con actividades dirixidas a técnicos e responsables municipais. Vai haber tanto reunións de coordinación entre os equipos como reunión de formación de técnicos municipales. Moitas veces son cousas moi simples nas que non caemos, mesmo cando un fai un anuncio e só salen rapaces e non rapazas, se queremos, pois evidentemente que o deporte femenino este en auxe ou que vexamos como algo igualitario o deporte, pois non podemos abusar nos seus carteles, por exemplo, pois de figuras masculinas sempre, etcétera, etcétera, non? Este terceiro plan estará vixente por un período de 5 anos, ata o 2023.